a comarca de Caldas, no noroeste pontevedrés. Caldas de Reis, Catoira, Cuntis, Moraña, Pontecesures, Portas e Valga. 7 circunscripcións e un só territorio. O territorio dos vales Ulla Umia. Entre os dous ríos, dentro do Mar de Arousa, coa terra de Montes e o val de Tabeirós ao leste. 288 km cadrados, máis de 35.000 habitantes. Un territorio diverso, con fortes lazos e unha evolución en común. Frutíferos e amplos vales, senlleiras elevacións graníticas desde as que obtemos impresionantes vistas da comarca. Terra habitada desde o antigo e ateigada de notables pegadas da historia. Nomeadas fontes termais utilizadas xa polos romanos. Os seus primeiros inquilinos aproveitaron os seus recursos naturais, improvisando a base da actual actividade industrial. Berce de persoeiros que influíron alén da nosa terra. Un territorio cheo de potencialidades en perfecta sintonía cos seus habitantes. Isto foi cando collían os potros para traballar con eles. Os tiñan no monte e os baixaban aos 3 anos para poñerse a traballar con eles. Entón foi onde naceu a rapa. Os máis valientes son os que montan. Portas e screens porque para estar todo o ano no monte collen moitas garrapatas e todo isto. A beber da fonte, porque dice que a fonte é milagrosa. De original creación y de antiguo espíritu industrial,
ha hecho típica ya la Feria de la Industria Regional y la venta del automóvil de ocasión que inició en el año 1925. Empanada, veñen a comulgar ca comida e cas espiñas, e arriba que van como os hostias. Locura, locura. La consecuencia de esta fiesta es que reavivemos nuestro cariño a los demás.